Os elementos básicos dun traxe aldeán de garda serían, empezaríamos por poñer a camisa, a muller non leva outro tipo de roupa interior, entón ponse unha camisa, por riba, a modo de sujetador, levaríamos un xustillo, abotonado no medio, e logo, pois, o pano, o dengue, unha touca ou o que fora a levar. E logo, pola parte de abaixo, inmediatamente encima da camisa, meteríamos un refaixo de lá, como este. Sobre o refaixo de lá meteríamos un refaixo bordado, ou dous. Logo por riba teríamos a saia de pano, de picote, e por riba, pois, un mantelo, a lensa, neste caso, ou un cinguideiro, unha raxeta. Representa unha saída dunha igrexa en donde as mulleres podían ter algún tipo de como de feiriña. Estos que temos aquí, salvo o da meniña que ten unha peza de tecido de tear, todos eles teñen unha peza que lles chamamos lensas. Bueno, para a maioría da xente vai ser unha mantela. Decir lensa e decir Lugo, porque aparecen pola provincia moitísimas pezas. Debemos de ter documentadas unhas 30 pezas. A provincia de Lugo realmente é unha provincia con un clima frío e era unha peza funcional, que era cubrir o frío. Son tan coloristas porque teñen un porqué, que era reciclar, en certo modo, os sobrantes da lá do que resultaba de dotear. Que estas son as enaugas das nosas mulleres, porque aquí enaugas blancas de fío puntilla non nos aparece ningunha.